Dar a coñecer a nova educación física e incrementar a súa presenza no horario lectivo do actual sistema educativo son algúns dos obxectivos da actividade desenvolvida esta mañá pola comunidade educativa do Ceipo Grupo de Ribeira, co gallo do Día da Educación Física na Rúa. Máis de 400 escolares, acompañados de mestres e moitos familiares que se achegaron ata a Praza de España, participaron na xornada que comezou coa lectura dun manifesto. A continuación, e tralo preceptivo quencemento, os pequenos participaron nunha clase de aeróbic e unha de baile para pechar a xornada cunha volta á calma. Os nenos fixeron na miña clase un traballo ca definición de educación física cas súas palabras, eles sin 4 ao azar, que son os que van a ler. Despois vou comezar eu cun quecemento, non? Antes de que lle enseño, antes de facer exercicio e actividade física, facemos un quecemento para previr lesións. E despois vamos a facer cun invitado, un amigo meu, Fran, unha clase de aeróbic, e despois está unha amiga miña prima tamén, Carmen, que vai a dar uns bailes. E volvemos comigo despois a volta á calma. Con esta actividade pioneira búscase desterrar o concepto da antiga ximnasia e dar a coñecer a nova educación física. Esta iniciativa surde do Colexio de Licenciados de Educación Física xa pre-Covid, pero no Covid demos como un paso máis alá, non? As redes sociais, novas tecnoloxías e demais deron a coñecer máis a educación física e querer celebralo como tal. Olvidarnos desa ximnasia sueca, non? Que se lle escapa a moitos papás e avós aínda. Queremos dar a coñecer a nova educación física integral e integrada para todos. Unha educación física integradora e divertida que busca transmitir hábitos de vida saudables e contribuir ao desenvolvemento integral dos rapaces a través do xogo como motor de aprendizaxe.